pleno, aquí estamos, así que... Tras unha primeira xuntanza cos voceiros da corporación, o alcalde de Ribeira volverá a convocar aos responsables de todos os grupos políticos para plantexar a necesidade de aprobar os orzamentos. Na actualidade, o Concello funciona co presuposto prorrogado, o que implica importantes dificultades á hora de actualizar contratos e facer fronte ás subas derivadas da inflación. Esas carencias veñen motivada por a alta inflación que fai que os grandes servicios municipales pois non teñan a dotación necesaria. Estamos a falar de servicios tan importantes como dar 60.000 horas de atención a domicilio, estamos a falar como servicios de recollida de basura, limpeza, alumbrado. Aparte deso, temos pois importantes acordos co personal, tanto a través da RPT como do convenio colectivo, que eu creo que necesitan esa estabilidade que os presupuestos dan. A intención de Ruiz é poder levalos a pleno durante a primeira quincena de marzo, co fin de ter os orzamentos aprobados de cara á entrada dunha nova corporación, que resultará das eleccións municipais do 28 de maio. Vamos a ter unha reunión con todos os grupos, xa tuvemos unha para expoñerlle o que estou a decir, pero ahora basicamente é que sepan que esta corporación acaba en maio, que entra unha nova corporación e que a nosa obligación é deixarlle a esa nova corporación os deberes cando menos feito destes 4 anos, non? Para iso, pois, lógicamente, non lle podemos deixar os pufos que supoñen non ter os presupuestos aprobados, non? Sobre todo cando hai cartos e hai ingresos para que esos ingresos e gastos estén equilibrados e podase pagar ampliamente o que son esas necesidades do Concello.